Bo día, estamos emitindo desde o Metro TV. Imos falar do tempo do xoves en Galiza. A temperatura máxima na Coruña é de 19 graus centígrados e a mínima de 14. En Ourense, a temperatura máxima será de 21 graus centígrados e de mínima será de 11. Na provincia de Pontevedra, a temperatura máxima prevista é de 18 graus e a mínima de 9. En Lugo, a máxima será de 19 e a mínima de 3. En Ourense, en Pontevedra, haberá nubes e sol, e tamén pola Costa da Morte. Polo Golfo Ártaro, hasta a Mariña Lucense, fará sol, e polo leste de Lugo fará sol tamén. Os ventos serán moderados durante todo o día en Galicia.